a farola é moito máis que unha farola. Tres propostas que recibimos. Que o icónico farol non vai continuar na mesma ubicación. É como deixar un pilar no medio dun salón. Este goberno continúe quitándonos o pouco patrimonio que temos como vila. Mesmo farol e ubicación igual ou similar. Este foi o veredicto dos estradenses. Hai un ano, a Estrada votaba a permanencia da farola. Cando quedamos na Estrada, hai un punto que ten unha relevancia especial: a farola. Históricamente xa foi un punto de encontro, pois onde hoxe hai unha rotonda, antes había un cruce de 4 camiños e nos que había 6 casas que deron lugar ao que hoxe é a Estrada. Pasadas as municipais de 2023, o equipo de José López Campos puxose mans á obra no que sería o gran proxecto da legislatura, a peonalización desta praza. En novembro de 2023 habría a presentación de proxectos, aínda que tivo que ser suspendida para que primasen as cuestións técnicas fronte ás económicas. En xuño de 2024 anunciábase que non sería necesario a permanencia da farola que preside a rotonda. Iso cambiaría en agosto, momento no que habría o prazo para presentar os proxectos. Nas bases recolleuse que o farol tería que atoparse en algún punto de relevancia dentro da praza. Desde ese momento, a penalización desta praza centraría o debate político. E aí poñeran sus informes que plasman a puntuación a cada unha das tres propostas que recibimos para evaluación. Un 55% pesa a parte técnica sobre o restante 45% sobre a parte económica, e esas son as puntuacións que se poñeran encima da mesa. O primeiro salto á vista é que o icónico farol non vai continuar na mesma ubicación, senón que se vai trasladar ás proximidades do monumento da Rapa das Bestas, que vai continuar no seu sitio actual. Nos a obra estábamos a favor en canto a que mellore a imaxe da vila e a mobilidade, pero que o que non entendemos é por que ese cambio na ubicación da farola non aporta nada, non aporta ningunha millora, e o que fai é encarecer a obra. A oposición, liderada polo PSOE, mobilizaríase para evitar que este farol cambie de ubicación. Conseguirían recoller máis de 2.000 sinaturas para evitalo e tamén convocaron unha manifestación. E se a polémica xa estaba servida, no interior dese edificio pronunciáronse unhas palabras que a incrementaron. Nos buscamos un sitio que non lle restase importancia, é dicir, non queremos que a farola quede acondicionada nunha esquina desa praza. Nos seguimos buscando un sitio que sigue sendo o seu uso orixinal, que é o cruce de camiños. O uso da plaza, se queredes que sexa, eu creo que para facer espectáculos e aproveitalo para encontros, non pode permitirse deixar un elemento no centro que condicione cualquier evento que queiras celebrar nese sitio. É dicir, vou non facer con un exemplo, non é para tomar o pé da letra, pero bueno, é como deixar un pilar no medio dun salón. Podes deixalo? Sí, podes telo? Sí, pero vaiche condicionar, sabendo que un valor emotivo non patrimonial, pensamos que non habería ningún problema por ese traslado. E así chegamos á manifestación. O 19 de outubro amencera con chuvias que por momentos eran intensas e que se deixaron notar en todos os actos do día, incluída a manifestación. Medio cento de persoas participaron no acto. E dende logo nós non estamos a favor de que, este goberno continúe quitándonos o pouco patrimonio que temos como vila. Eu penso que todos pensamos que é de sentido común manter a farola no seu sitio, todos temos vivencias nela, todos nos acordamos dunha historia, incluso a xente nova. Eu creo que hai que cuidar o noso, eu creo que merece a pena cuidar o noso para seguir tendo personalidade. Podemos decir que na Estrada chove sobre mollado, tamén no sentido de que fai uns anos nos quitaron elementos simbólicos que tiñamos na contorna da Praza do Concello. E esta movilización e esta campaña de recollida de firmas eu penso que vai a ser suficiente para cambiar
a opinión do goberno municipal e de Gonzalo Louzao. Esa mesma xornada o PP convocaba unha rolda de prensa na Praza do Concello sobre a Nacional 640. Gonzalo Louzao lamentaba que non se convocasen nin manifestacións nin recollidas de asinaturas pola situación desta estrada. E xa digo, e pedimos tamén compromisos por parte dos diferentes grupos que tamén están aquí neste Concello estradense, nesta Casa do Concello, que creo que sinalan máis mal a súa axenda política e que a axenda política dos veciños e veciñas da estrada leva 30 anos sendo esta Nacional 640 da cal nadie se manifesta e nadie preocupa ni nadie pide firmas. O 1 de novembro aparecía unha curva floral na farola e ao día seguinte Gonzalo Louzao anunciaba que se convocaba un referendo para elixir o seu destino. Os estradenses decidirán se queren que se coloque onde se fixa a proposta, se queren que se manteña na posición actual ou incluso que se avance hasta moi preto onde estou eu, que é onde se colocaría unha ponte. Ademais, vais poder elixir se se quere que nese sitio estea a actual ou a que se atopa na Praza do Mercado, que era a que estaba antes. Ata as 8 da tarde deste venres votaron 660 persoas, unha participación superior xa á do último referendo que se celebrou na Estrada, que foi o da feira. Nel, en 4 días de votación, votaran pouco máis de 300 persoas. É unha forma de mostrar a importancia dunha farola que leva con nós desde que somos pequenos e que levamos conocendo desde que nacemos. Mesmo farol e ubicación igual ou similar. Este foi o veredicto dos estradenses. Hai xusto un ano os resultados foron claros. Despois de que en 3 horas votasen outras 500 persoas, procedeuse ao reconto. En canto á ubicación, case o 71% dos votantes optaron pola opción dunha semellante actual. Con 15% dos votos, a proposta de Gala e Control foi a segunda máis votada, seguida de situala nas proximidades dunha fonte de nova creación. Os resultados da votación do farol, aínda que foron máis axustados, tampouco deixaron dúbida algunha. O farol actual conseguiu 59,5% dos votos, mentres que o original obtivo 39,5%. E que esa Praza de Galicia vai a ser ese perfecto símbolo escollido por todos e de unión de todos os estradenses como unha bandeira máis, se cabe a partir de hoxe, do estradensismo local. E, dende logo, estamos moi satisfeitos polo resultado e, novamente, dicirvos grazas por participar, grazas por defender o patrimonio que nos queda na estrada e, dende logo, podelo disfrutar nos vindeiros anos a xeración presente e as xeracións que veñan. Os seguintes pasos foron actualizar o proxecto para incluir a modificación feita nas urnas e buscar o financiamento da Deputación de Pontevedra. O Concello xa conta con toda a financiación necesaria para acometer esta obra, despois de que esta semana se firmara un convenio coa Deputación. A obra xudicóuselle ata Boada e Ramos. Non sería ata o 14 de outubro cando comezarían as obras pola Rúa Don Nicolás, para despois trasladarse a Marqués Vega de Armijo. Despois continuarán pola Rúa Sampaio 56 e non será ata 2026 cando os traballos cheguen á propia praza. A reportaxe original sobre a farola remataba así. Agora sí, quédense con esta imaxe, porque nuns meses pode ser ben distinta. Agora sí que sí, quédense con esta imaxe, porque nuns meses vai cambiar.